¿Ves? Ya estamos en la mesa de Letar, como en el Loureiro, con Ana de Chapa. ¿Pasó mucho enfado, Ana? ¿De qué? ¿Pero cómo de qué? ¿Cómo de qué? ¿Te has hecho un programa todo enfadada con Marcia? Pero estaba enfadada, no sé. Y saberás, Ana, ¿qué puedo saber yo? No sé. Ana va a llegar a los 10 años, se va a superar. Sí, seguro, incluso, seguro. O sea, sí, seguro. ¿Sigues enfadada? ¿Sigues incómoda, Ana? A ver, contame la verdad. Estou incómoda. ¿Estás incómoda con Marcial? Bueno, porque ainda non... Bueno. Ainda non pasou de todo. No, bueno, vamos a aretar un pouco. A pasar algo, a pasar. Vamos a aretar un pouco, a ver si facemos as paces. Porque había unha relación boa, moi boa. ¿Entendes? Había. Juanciño, xa te estás fijando en mí. No, é igual. Estaba intentando avanzar. Aí, bueno. Vale. Gracias. Pero non te preocupes. E no momento que queiras manifestar os teus sentimentos, sensacións, coa relación con Marcial... O que falei aí, díxono de corazón. A mellor a Marcial pareceulle mal, me dá igual. Non, a mí non me pareceu mal nada. O que pasa é que me sorprendeu que te enfadases por unha broma, non? Eu non lle din importancia ninguna, como creo que a maioría da xente que nos viu lle deu ninguna importancia. Xa te dixo Marcial que iso non foi unha broma, pa min. Sí. Bueno, pois para min sí que foi, porque non houve en ningún momento intención de causar ningún dano, de molestarte para nada. Se un amigo amigo che di algo que non che gusta, pois iso non é amigo. Pero a mí non me... Pero eu non tiña nada que non me gustase. E o que dixen foi, fixen un chascarrillo por aquelo de buscar algo de pique, de broma. Pero nada máis. Eu repito, non sei como sabe o teu polvo porque nunca me invitaches a ele. Ah, pois aquí en Televisión de Galicia houve o meu polvo. Pero non me tocou a mí. Moitas veces. Pero mira, podemos facer unha cousa. No. Se selamos as paces de verdade, unha boa ración do teu polvo, que te parece? Pode encho traer oxo que o meu fillo quedaba na Feira da Bandeira. Ves? Facendo polvo. Deixamos pues a ver aquí a Feira Antón e sí. Veremos como se resolve esta relación. Pero vamos a facer unha pregunta. Que quería de ser de pequenos? É dicir, de pequenos, que quería de ser de maiores? Eu? Sí. Eu quería ser cada día unha cousa distinta. Eu tamén. Claro, e ao final, pois fíxate ti. Pero algo que se fixese ilusión. Home, a ver, como todos os cativos, a min, eu, o de ser astronauta era unha cousa que me parecía apaixonante, pero son fillo da miña xeración. Ora os meus fillos digo ser astronauta e me miran así como, bueno, non hai nada mellor. Ahora youtuber ou influencer. Ahora queres ser youtuber. Efectivamente. Ou futbolista. Ti, Marcial, que querías ser de pequeno? Pica Home, pedrero. Futbolista tamén, por suposto, claro, pero eu moitas cousas. Unha delas, cando empecé a ver estas series policiais e tal, policía. Policía? E ti, Ana? Non sei. Non sei, non me acordo. Non te acordes? Polveira. Non, Polveira non. Polveira metí meu. Mas fun a xía, fixe o meu bachiller, fixe magisterio, fun Polveira. E ti xa xía na familia. E ti xa. Claro. Eu de pequeno quería seguir sendo pequeno. Xa van xe... Outra vez, por favor. Levantai. Ou. Outra vez. Cale a cámara. Non sei, cale. Música romántica. Que cámara é? Esta. Non sei. Será aí. Cale, esta dai. Aquela, eh? Queda selado o perdón de verdade. Oh. Ahí. Hasta el próximo enfado. Gracias. Pero ¿por qué fallas? Tiene que ser. O sea, no sé, a mí no me preguntes que yo soy responsable de los meus actos y la mayoría de las veces ni siquiera. Muchísimas gracias, Manel, muchísimas gracias, Ana de Chapa.